O persoal sanitario do Centro de Saúde de Coles organizaba hoxe unha xornada de convivencia e lecer pensada para os usuarios máis maiores. Hoxe estamos en Coles, imos facer unha actividade comunitaria, aproveitando que fai moi bo día porque estamos no verán, e imos facer uns xogos populares para recordar aqueles xogos típicos da infancia dos nosos maiores. Hoxe estamos reunidos, tanto enfermeiros e nutricionistas do noso servizo. A nutricionista vai aproveitar para dar consellos nutricionais mentres estamos facendo os xogos e o personal de enfermería pois tamén xoga con eles o xogo da chave, temos os bolos, os aros, petanca e tamén imos aproveitar para dar unha serie de consellos, evitar as horas centrais do sol, recomendamos o uso de sombreiro, que se hidraten antes, durante e despois da actividade, recomendamos esta actividade física porque non só é aeróbica, senón tamén potenciamos equilibrio e forza, que é moi importante para que os nosos maiores non se caigan, para a prevención de caídas. Así que hoxe a cita no Centro de Saúde era ao aire libre e en lugar de consulta ou analítica tocaba lembrar xogos tradicionais, pero tamén aprender. Xa que agora que estamos no verán e hai temperaturas un pouquiño altas, potenciar un pouco a alimentación fresca, sobre todo con alimentos, tanto froitas como verduras de temporada, porque van a estar máis exentos de conservantes e aditivos, e sobre todo tamén se son da zona. Esta é unha zona que ten moitas huertas, poden ter os seus alimentos sen ter que acudir tanto ao supermercado e, sobre todo, potenciar a hidratación, xa que con temperaturas altas temos máis tendencia a ter retención de líquidos e iso eles o van a notar máis a nivel de pesadez nas pernas e moita incomodidade, sobre todo tamén para facer este tipo de actividades. En días como hoxe non está de máis lembrar certas recomendacións. Recoméndase beber entre 1,5 litro e 2 litros de auga ao día. Poden ser tanto auga como infusións. Infusións sempre vai depender se hai algunha patoloxía ou non, por iso tamén é recomendable saber que tipo de patoloxías poden ter. Despois, intentar evitar os refrescos, porque a maiores nunca quitan a sede de todo e levan moitos azúcares e aditivos. Bebidas alcohólicas tamén son calorías vacías, entón sempre entre auga, infusións, batidos de fruta, pero botando a fruta enteira, non facendo zumos, porque co zumo o que facemos é separar o que é o azúcar da fruta e as vitaminas, a fibra, queda todo no exprimidor, entón recoméndanse os que se chaman smoothies, que son os batidos ca fruta enteira.